Ola, seguimos conxugando verbos e hoxe é a quenda do verbo irregular dar. Imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular dar. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular dar. Moi importante, sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu dou, ti das, el, ela dá, nos damos, vos dades, eles, elas dan. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu daba, ti dabas, el, ela daba, nos dábamos, vos dabades, eles, elas daban. Pretérito perfecto de indicativo. Eu dei, ti deches, el, ela deu, nos demos, vos destes, eles, elas deron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu dera, ti deras, el, ela dera, nos deramos, vos derades, eles, elas deran. Futuro de indicativo. Eu darei, ti darás, el, ela dará, nos daremos, vos daredes, eles, elas darán. Futuro condicional de indicativo. Eu daría, ti darías, el, ela daría, nos daríamos, vos daríades, eles, elas darían. Modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu dea, ti deas, el, ela dea, nos deamos, vos deades, eles, elas dean.
Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu dese, ti deses, el, ela dese, nos désemos, vos désedes, eles, elas desen. Futuro de subxuntivo. Eu der, ti deres, el, ela der, nos dermos, vos derdes, eles, elas deren. Modo imperativo. Da a ti, da de vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é: eu dar, ti dares, el, ela dar, nos darmos, vos dardes, eles, elas daren. Imos agora coas formas nominais. Son tres as formas nominais: infinitivo, dar, serundio, dando, e participio, dado. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular dar. E agora tócache. En parella. Eu dese, ti das, el, ela daba, nos deamos, vos dardes, eles, elas darían. Cos tempos verbais, presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu dese é pretérito imperfecto de subxuntivo, ti das presente de indicativo, el, ela daba imperfecto de indicativo, nos deamos presente de subxuntivo, vos dardes infinitivo conxugado e eles, elas darían futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!